Antas de Ulla é o nome dun lugar, dunha parroquia e dun concello da provincia de Lugo situados na comarca da Ulloa. A primeira parte deste topónimo composto, Antas, tamén se rexistra como nome dunha parroquia e lugar do concello pontevedrés da Lama, e a forma con artigo, As Antas, consta como localidade nos concellos de Beariz, Boborás, Oirixo, Rodeiro e Salvaterra do Miño. Atopamos, ademais, o singular a Anta no concello de Aranga. Atendendo á etimoloxía de Antas, a pesar de que existiu en latín o plural anta e antarum, co significado de piares aos dous lados das portas, segundo Corominas, é máis probable que o termo anta co sentido de menir ou dolmen teña un carácter hereditario e proceda dunha palabra prerromana indoeuropea irmá da voz latina antedita, co significado de fin ou linde. Neste sentido, a tradición oral deixa constancia de que nun tempo pasado foron abondosos no concello os campos con antas, e de feito, unha localidade próxima ao centro da vila é coñecida como o Campo das Antas, e malia que na actualidade non temos certeza, é probable que nun pasado se caracterizase pola cantidade de antas que albergaba. Seguindo este fío, Frei Martín Sarmiento, en 1757, expón que moitos lugares tomaron o seu nome das disposicións dun penedo, por exemplo, Antas, que o tomou dunhas altas lousas que están como estacas chantadas nalgún sitio. Daquela, a motivación deste topónimo pode estar relacionada con pedras grandes chantadas no chan ou coa existencia de monumentos megalíticos. A segunda parte do topónimo, Ulla, coincide co nome de dous lugares, un no concello da Estrada e outro no de Palas de Rei, e forma parte da denominación doutras 4 parroquias galegas, a Ponteulla, Ribadulla, San Mamede de Ribadulla e Santa Cruz de Ribadulla, e tamén de 4 localidades, 3 delas chamadas Ribadulla, no propio concello de Antas, na Estrada e en Padrón, e unha a Ponteulla en Vedra. Etimolóxicamente, Ulla foi interpretado por Bascuas como procedente da raíz indoeuropea uel, co significado de facer xirar, ou agua que dá voltas, que está presente tamén no nome do río Bea, que é un afluente do Ulla. A terminación do étimo, Ulla, contén o sufixo ia, frecuente en nomes dos ríos prerromanos, por exemplo, Navia, Avia, Limia, Umia. Así pois, o hidrotopónimo Ulla experimenta a evolución Ulia, Ulla, Ulla, unha evidente referencia ao río do mesmo nome que nace na parroquia de Olveda deste concello. É importante ter en conta agora algunhas transformacións que experimentou o nome do concello de Antas de Ulla ao longo do tempo. O municipio, creado en 1836, recibiu o nome da parroquia onde se estableceu a casa consistorial, Antas, que naquel momento non coincidía co nome da vila, chamada Seoane, e pronunciada Soane pola maioría dos veciños, que ven do sintagma latino Santu Ioane, en referencia a San Xoán o Bautista. Desde o ano 1916, para desfacer a homonimia cunha localidade situada en Almería, o nome adquiriu o complemento de Ulla, que se estendeu tamén ao mesmo tempo o nome da parroquia e o nome do lugar. É preciso sinalar que a vila de Antas de Ulla, tamén entrada a década de 1970, foi coñecida como Soane, denominación que permanece aínda no lugar e na rúa de Seoane, nas instalacións deportivas do Castro de Seoane e tamén no xentilicio dos habitantes do concello, que somos seoanenses. A atestación máis antiga que se conserva do topónimo encóntrase nun pergameo do mosteiro de San Martiño Pinario de Santiago de Compostela do ano 912 en que se menciona a vila de Antas. Mais adiante, en 1210, cítase nun documento do mosteiro de Vilar de Donas a Ecclesiam Santi Ioannis de Antas. En 1216, Santum Ioannem de Antas e en 1390, Sa Ioane das Antas. O primeiro rexistro da grafía moderna, Seoane das Antas, consta nun códice do mosteiro de Oseira de 1473 e nun documento de 1499 do mosteiro de Vilar de Donas lese San Xoán das Antas. No catastro de Ensenada aparecen recollidas as formas San Juan das Antas e Santas e Madoz cita a freguesía de San Juan das Antas e máis o concello de Antas. Para rematar, non podemos esquecer sinalar que en 2020 o Instituto Geográfico Nacional, a instancias do Instituto de Estudos Ulloáns, situou o Centro Xeográfico de Galicia no lugar de Nogallás da parroquia de San Cid de Amarante neste concello de Antas de Ulla.